Ben, imos empezar logo. Para min, como sempre, unha ledicia imensa estar nesta casa do libro galego dos amigos de Cartabón. Dende antes da pandemia non me cadrou estar aquí presentando libros meus, pero xa van uns cantos que se presentan aquí, e para mí un motivo inmenso de satisfacción. Esta é a primeira presentación do meu libro, ten un valor engadido aínda. E motivo inmenso de satisfacción tamén, pois, a parte da vosa garimosa compaña, é a xente que me acompaña na mesa. Por un lado, a miña filla maior, Minia, que é a responsable das ilustracións, que vos vai falar algo delas, e por outro lado, Adrián, que é un bello amigo de estudos de secundaria, que nos xuntamos aquí agora varios compañeros de secundaria do posfranquismo ou do tardofranquismo ou de non sei que aínda na escola na que estaba, no centro no que estábamos, aínda acórdome cando eu entrei, aínda o director vin unha vez botar a un alumno por as escaleras abaixo. Ou seja, eu son docente, esas cousas hoxe en día non se levan á práctica. E ben, quero dicir algo a respecto de Adrián, que é que hai moitísimos anos que non sei del, e o reencontro foi unha felicísima coincidencia froito da literatura e do azar. Nos momentos estes difíciles que na miña familia atravesamos por unha doenza que é a que dá como froito este libro, pois en momentos moi difíciles caeu ás miñas mans, souben que nunha colección de Compostela, dunha librería en Compostela, había un libro dun tal Adrián Gramari. Entón, alertoume iso, pero foi azaroso. Entón, informeime do libro e fíxeme co libro. Libro, no meu caso, traducido ao castelán, el editou originalmente en portugués, un libro que eu teño aquí para que o autor me asine, de lectura recomendabilísima, porque chamase Palco da Loucura, Palco de la Locura, é a edición que eu teño, e son unha serie de ensaios, de disquisicións sobre figuras centrais do cine, da literatura do século XX, onde Pescuda, ele é psiquiatra, pois nunha faceta escura da personalidade de cada unha destas figuras. A min ese libro axudoume a comprender algunha cousa. Eu lino con fruición, está fantásticamente escrito, e foi como eu retomei no meu pensamento cotiá a figura de Adrián Gramari. E un día, o azar, fixo que no centro comercial Vialia nos visemos, démonos o teléfono e dende aquela pois temos o contacto. E mercé a iso, pois propúxenlle que se quería pois presentar este libro, bueno, e aquí está. E ben, entón, eu simplemente, pois, agora estas palabras introductorias son para presentarvos aos acompañantes. Vai empezar Minia a dicir algo, e logo xa Adrián, e logo no remate eu vou vos recitar algún texto, e se queredes podemos falar despois do que queirades, vale? A ver, eu nunca presentei nada, entón estou un pouco nerviosa, pero bueno, vou vos explicar un pouco pois que fixen eu. A ver, escribiu este libro pois cando eu estive mal, e cando xa o tiña escrito, pois díxenlle que lle pois podía facer uns dibuxos, pero non eran uns dibuxos así familiarmente, pero bueno, non sei, collín o libro e gustoume, entón pois ocurriuseme que lle podía facer dibuxos que estuvesen no libro e ilustrarlo, e el pois pareceulle unha boa idea. Entón, bueno, pois nunca fixera nada, e nunca publiquei nada ni nada. Gústame dibuxar, pero é así como un hobby e tal. E nada, pois
intentei non. Que aquí está. Entón, pois, seguro que hai xente a que lle parecen un pouco raros si non os entendes, pero teñen unha historia detrás máis profunda. A ver, vou empezar pola portada. A portada é un camiño que os camiños pois significan a viaxe da vida, pois isto é como o transcurso da miña enfermidade. Entón, pois, está todo o que me acompañou durante estes anos. Gústame moito a natureza, de feito, gústame moito a bioloxía e tal, entón, pois relacionei elementos da natureza, neste caso flores e plantas, cas persoas da miña familia máis achegada, que son a miña nai, o meu pai e a miña irmá. Entón, pois aquí están as hortensias, que son a miña nai, porque lle gustan moito. A miña irmá podería ser os toxos, porque é un pouco toxo, e a lavanda. E o meu pai, pois, é a berza, porque... Berza do país. Porque lle gusta moito, pois, o campo, gustalle moito ir a escudeiros, estar na terra, traballar a terra. Entón... eu, pois, son as amapolas, porque son a miña flor favorita. Bueno, entón aquí na portada, pois, dibuixei un pouco todos estes elementos, e aparte metín aquí ao principio do camiño unhas pegadas que son as miñas e unhas patiñas que son as patiñas do meu can, de Fusco. Bueno, pois eso simboliza o camiño que, pois, aquí sigue hasta ahora. Bueno, vai mellorando o camiño. Nada, pois despois dentro hai 6 dibuxos. El dedicounos 3 poemas a cada unha de nós, a miña nai, a miña irmá e a min. Entón, pois eu tamén nos dediquei pois unha ilustración a cada unha de nós. E unha a el, de regalo. Entón, a primeira é a da miña irmá, que aquí puxen a lavanda solo. É tamén unha coruxa, porque nos gustan moito as dúas, é como que nos unen. É un ordenador, porque tamén lle gusta moito o ordenador, somos da xeración así máis informática e tal. Bueno, entón esta imaxe pois é ela. Despois ven a miña, que eu son o poema número 5, porque o 5 é o meu número favorito, e pedinlle 05 e deixoume 05. Entón, estas son eu, que me, bueno, simboliceime ca pandeireta, porque me gusta moito tocar a pandeireta dende pequena, gusta moito a música tamén, as amapolas, e aquí na pandeireta hai o dibuxo dun can, que é Fusco outra vez, o meu can, e tamén hai unhas xoaniñas. Aquí hai unha máis grande, que a xoaniña é como o meu símbolo. Entón, dende que estou enferma, é o meu símbolo de que todo vai sair ben e de seguir para diante. E tamén hai tréboles da sorte, de 4 follas para que me den sorte. Despois está a da miña nai, que son unhas gafas, porque leva gafas, levamos as dúas. Bueno, estas en concreto son as gafas que tiña antes, que estuve moito tempo con elas, entón, pues, acordábame delas. Están as hortensias, e despois hai un tenedor, que ten aquí no mango un grabado dunhas maus collidas da mau, que quere dicir que está sempre comigo axudándome. E despois a do meu pai, que é a berza, un montón de papéis, porque isto é todos os días na casa, é así, un montón de papéis tirados, aparte escritos, aproveitados ao máximo, en todos lados.
e ca súa letra, que a veces non a entende ninguén, pois así. Pois encima un reloxo, pois polo paso do tempo e a espera e todo o que hai que aguantar a veces para que as cousas pois saian ben. E despois, na segunda parte do libro, que é azul, aquí xa non hai poema, o sea, sí, xa non nos dedicou ningún poema, ninguna, xa son como máis xerais, entón eu tamén fixen dibuxos máis xerais, o sea, sin dedicarllos a ninguén. Pero tamén teñen que ver pues, con elementos da enfermidade. Neste hai un espello, estos son toxos, entón o espello está como caído nos toxos, como caído nas ervas malas, na parte mala. Entón reflexa unha ventá, que é a ventá que vía eu cando estuve hospitalizada. Pois sempre que estás hospitalizada e que estás pechada, pois miras para fora, desexando sair, desexando volver estar ben e volver estar na túa casa. Iso. E despois o último, pois é un corazón, tamén con elementos da natureza, hai un carballo, porque son moi da terra, son, non sei, é un carballo nacendo, entón os carballos, pois, sempre se van facer grandes e fortes. Tamén unha rosa, así máis plantas que lle dan vida. Estes son os dibuxos do libro. Estupendo. Claro, que dices? Agora tocache a ti. Pero bebe. Pronto, antes de máis, quería agradecer ao Alberto por me ter convidado para falar, para presentar o libro dele. É con moito prazer que o faço, non? Tamén quería facer un pequeno apuntamento. Eu traballo e vivo, moro en Portugal há 27 anos, non? Portanto, e sou psiquiatra, portanto a miña lingua habitual é o portugués, tá ben? E custa-me imenso falar agora galego porque escorrego facilmente polo portugués, non? Portanto, vou tentar falar unha coisa híbrida, que como un portugués con sotaque galego, unha coisa así, mas que dá para perceber, acho que non vou ter problema, non? Pronto. E vou ler porque tamén non sou un grande orador, tá ben? Prefiro ler o que teño preparado, non? Pronto. Decidí comezar pela propia descrición da palabra faísca, que é o título que o Alberto escolleu para o libro, non? Dixo o dicionario da Real Academia Galega que faísca é unha partícula con lume ou xa reducida a cinza que salta de un corpo que arde. Quero acreditar que Alberto escolleu este belo título para o seu poemario a pensar na desexada natureza luminosa e iluminadora dos poemas que o compoñen, que se me afiguran a min estas faíscas, non é? Como partículas poéticas portadoras de luz e enerxía sanadora e salvífica. No prefacio, confírmanos de facto que cada unha destas faíscas, dende a abafante, estou a citar, non é? Dende a abafante tebra, son fírguas, miúdas fendas de luz por onde se coa como invisível asubío dun páxaro etéreo, a través do alento poético, o devezo sobrehumano da esperanza. Poemas, por tanto, que iluminan as trevas agafantes que trazen luz e esperanza, partículas de alento poético que nos salvan do afundamento na escuridão da desesperanza. E, por tanto, a idea do poema como iluminación. Porque cando a doenza aparece nun fillo, ela ten o poder de nos mergullar na escuridão, no desespero, ou até na depresión. E precisamos de faíscas iluminadoras que nos permitan recuperar a esperanza. Alberto apela no prefacio, por certo un magnífico e revelador frontispicio como convocación de ars poética, a idea da poesía como bálsamo,
como bálsamo curativo, como remedio e consolación para a alma. Unha idea con resonancias senequistas, non é? Pensemos na consolación a Elvia, por exemplo, non? Este texto diz, e Alberti no prefacio, non? Este texto podería obrar a xeito de prospecto, aplicado nunha duradoura situación familiar limite. Cada poema é unha pílula de inserir a diario, até que faga efeito. Todos eles están indicados para provocaren o desabafo da alta tensión. Na incerteza cotiá da enfermidade procuran atopar rexistros de saúde permanente. O principio activo é o de salar de xeito continuado imprescindíveis cargas enerxéticas positivas. Invoca, asín, Alberti, a alegoría do poemario como prospecto e, por extensão, do poema como pílula cujo principio activo son cargas enerxéticas positivas. Un medicamento cujos poderes lle permitan, como describe nun verso memorável, ser capaz de ollar para a filla doente, e acho que é un verso lindo mesmo, sen ver a sombra detrás, a sombra da doença. Non? Mutatis mutandis, o famoso título do libro de Boécio, estamos perante a idea da consolación da poesía. O poema como tábua de salvación, e sobre todo como medicamento portador de saúde e esperanza para o espírito doente. Todavía, o meu ollar de psiquiatra e psicoterapeuta fazme pensar tamén na idea do poema como objeto psicoterapéutico, non só como pílula ou como medicamento, mas tamén como objeto con potencia psicoterapéutica, non é? Sexa cual for a orientación da psicoterapia. Trátase de ollar para o poema como un instrumento de autocoñecimento, como un vector transformador da experiencia, capaz de modificar o noso pensar e sentir. E penso, sen ir máis longe, por exemplo, na psicoterapia cognitiva, que é un tipo de psicoterapia, unha das máis aplicadas neste momento, que afunde as súas raíces na filosofía estoica. Ou o caso da terapia moral, que aplicaban nos primeiros hospitais franceses parisinos o pai da psiquiatría, que era Philippe Pinel, que era a través do diálogo cos doentes, non? Chamábase terapia moral. E penso aínda no pai de todas as psicoterapías, que é Freud, que considerou necesario primeiro analizarse a si propio para depois poder aplicar a psicoterapia nos outros. Coñécete a ti propio, era a célebre inscripción que aparecía na entrada do oráculo de Delfos, porque coñecerte millor, acrescentaría eu, é o paso esencial para mellorar a túa percepción de ti mesmo e do teu mundo. E isto pode ofrecerte instrumentos para mellorar esa túa capacidade para lidar co sufrimento e a incerteza. Nun dos poemas, confesa Alberti, que esculca unha e outra vez nas razóns da... esculca unha e outra vez nas razóns da experiencia, convertendo a análise da doenza nunha teima, e conclúi o don da insistencia de quen se autoanaliza a expensas de outras consciencias. Estamos, por tanto, perante a idea do poema como exercicio de autocoñecimento e de transformación do eu poético. No seu poemario, o autor evita cualquier tentación de autocomiseración ou sentimentalismo, e non se dá ao luxo de se entregar a angustia perante o sensentido da doenza. Aquela idea do desconcerto do mundo de Camões, non é? Todo o poemario é un exercicio de contención emocional, de procura de equilibrio, serenidade e resiliencia. Este conceito de resiliencia que se vincula habitualmente coas escolas filosóficas helenísticas e, en particular, co estoicismo. Mas tamén é un acto de fe no poder salvífico da poesía. E cito a seguir uns versos dela. Antes de te enfrentares co branco dunha páxina, o acougo do teu ánimo debe ser a túa máxima. A caligrafía que trazas recolle a serenidade que a creación provoca en fluir calmo de latexo. Noutro poema confesa, e cito a seguir, convocar o tempo nunha infusión de calma, tranquilidade e sosego. É o poema como procura de equilibrio e de serenidade. Há varios poemas dedicados tamén ao efeito sanador dos vínculos,
do amor de casal, da amizade, do poder da familia, non é? Cando nos deparamos como Alberte desabafa nun rapto de desalento, como día a día se derruba todo aquilo que máis queres, tornas imprescindível recorrer ao efeito sanador non só da poesía, mas tamén da man da muller, dos amigos, da familia. E cito a seguir, con quen poder sobrevoar as cargas máis pesadas, sen deixarse cair xamais. Só así séntese o poeta, e cito a seguir, capaz de enfrontar a adversidade e cambiar o rumbo xa. Somos ben fortes ao irmos collidos das mans. Como tamén recuperar o calor da conversa familiar, que el chama alimento da familia, que agora, máis do que nunca, e cito a seguir, semella profundo alento cálido de esperanza ben intensa. En Faíscas predominan os poemas nocturnos e as algas. Os primeiros, os nocturnos, fillos de noites perturbadoras de insomnia e pesadelos, e os segundos, as algas, do momento máxico e sonámbula da alborada. Resonancias que por voces comunicantes nos remeten ao célebre verso da cantiga do século III de Lelia Doura, do trovador pontevedrés Pedro Ianes de Solás, que é unha frase un verso de que eu gosto especialmente. Non dormía e cuidaba. Ese cuidar que tira o sono, que desvela, é unha belísima palabra do galego portugués que, do meu ponto de vista, non ten un termo equivalente nen en galego nen en portugués. Ese cuidar non é apenas pensar, nen matinar, como en portugués, ou matutar, ou magicar, ou cismar. En todos estes termos falta o sentimento de angustia, o medo indefinido da perda, que ten a palabra cuidar. Nunha faísca do libro, o autor describe a noite de insomnio, que provoca en nós o desvelo de ver pasar tantas horas cheas de anguria e medo. A noite, todos os elementos invernais parecen conjurarse en frente da janela do poeta, e o reino geado do agreste inverno se la novela. O da silandeira coruxa, da xuva, da geada, o orballo, o lóstrego, a raiola e o vendaval. Insones noites brancas durante as que se torna difícil fugir ao desespero. A aurora é, porén, o reino sonámbulo da dúbida, do misterio, do nevoeiro que, contudo, cando espairece, permite vislumbrar a luz e a esperanza, o ollar limpo da mañá, segundo palabras do poeta, que aluma o ceo de quen soña. A noite surgen as tentativas de espantar o sortilexio negro do desespero, a través dos instantes de comunión e de leitura con o ser amado. E cito a seguir, como lemos nosos dois, fánsenos claras as noites, e así de cote escoitamos o fluido da agua das fontes. Da man viaxamos moi lonxe e deixamos que os líquidos da imaginación nelas soen. E cando os dous nos ollamos, sen que ningún son se escoite, hai unha ledicia de sílabas que en ti lé a luz da noite. O autor recoñece que ningunha cousa máis quero que na molicie do acordo non volva a haber pesadelos. É o desexo de recuperar o prazer do sono ininterrupto, da molicie sen pesadelos, do futuro sen medos, sen cuidados. Há moito do mellor romantismo no poemario de Alberte. Esta é a miña idea de non experto, non filólogo. Non é? Há moito do mellor romantismo no poemario de Alberte. Non estou a descubrir nada novo porque, de certo modo, como já nos ensinou Octavio Paz, todos somos fillos dese limo romántico. Estou a referir, contudo, ao romantismo poético nórdico, alemán, inglés, cujos paradigmas talvez sexan Wordsworth ou Coleridge, mas que chega puro até a nosa Rosalía de Castro, que souberon establecer un diálogo coa natureza a través dunha sensibilidade nova, tornándoa, a natureza, proyección subjetiva e misteriosa do eu poético. Así, nun poema do libro, o autor interpela e ouve os elementos da natureza que lle transmiten mensaxes de esperanza e regeneración.
da posibilidade de a vida resurgir do frío e da noite. A esperanza pode asín, e son versos do Alberte, a esperanza pode asín, alumar no orballo da madrugada, que se acumulou nunha folerpa de soños. O rumor líquido da agua dunha corga pode carrexar boas novas. Igualmente é posible que nas asas dunha joaniña, voen os desexos de ledicia do amañá, que conjuran as horas máis pálidas da vida da filla que o poeta já de beso e deixar atrás como lenes crisálidas, dis. Os elementos naturais envían mensaxes cifradas de alento para o poeta desesperanzado. Por exemplo, a xuva vagarosa cai para que os millores soños haxan de agromar nesta era. Ou como nestes versos que retoman a mesma visão esperanzada da capacidade regenerativa da natureza. O lene beizo de agua fresca, de chuiva sen son, O lene beizo de agua fresca, de chuiva son as palabras, a semente do debezo de que no teu eido prenda. O poeta dialoga coa natureza na que vislumbra e proxecta os seus medos, desexos e esperanzas. Un paseo noturno, descalzo, a espreita vagarosa dos vagalumes, ten o poder de transportarnos a unha nube de confianza e ar puro. Esa mesma natureza ofrece símbolos de crecimento, firmeza e vigor, como o carballo, que con o seu talo esvelto vai medrando ao pouco, de xeito común e doado, até ondear no máis alto con vigor e enerxía. E vou acabar esta pequena presentación coa idea do camiño, que é curioso porque foi por aí que a Minia comezou, non é? O camiño que Minia deseñou para a capa do libro, un camiño sinuoso, embora libre de pedras, as pedras que ela nun texto sucinto de agradecimento explica ter atopado. Un camiño onde aparecen impresas as pegadas da Minia e as dun dos seus compañeiros de viaxen, que o Fusco, o can, que ela propia diz que chegou a miña vida para completala. Nos confesa que con os compañeiros de viaxen que ter apercebeuse que nada podía sair mal. As súas belas ilustrações son originais naturezas mortas, mas moito vivas, minuciosas, caligráficas, onde mistura elementos familiares do cotidiano, que ela explicou aquí ben, cuxa leitura intuímos en clave doméstica, un computador, unha pandeireta, uns óculos, un reloxo, papéis escritos, que nos facen pensar na escrita, na leitura, na insomnia, nas noites, conjugados con animais como a coruxa ou con flores e plantas, como a papoula, a hortensia ou as bolotas do carballo. Nunha mensaxe de esperanza, na última ilustración, aparece un corazón onde renaxen rosas, follas e ramos de carballo. Nun exercicio de intertextualidade, Albert recupera tamén no final do libro uns versos do belo poema Ítaca, de Constantino Cavafis, onde o poeta grego nos descobre que a vida, como agora sabe Minia, é unha fermosa viaxe. Se soubermos aproveitar as experiencias e tivermos perto de nós as persoas que nos aman. Camiño que é cifra da esperanza depois da crise da doenza. Como Albert recrea neste último poema de resonancias machadianas, con o que vou acabar a presentación. Ao avanzar entre a brétema e a paisaxe que se esvaece na dimensión do culto, pouco importa que o paso sexa moi ou pouco feble, que o que conta é a vontade de quen o camiño segue, andando en ruta firme, que o propio fogo acende, o resultado do esforzo que a senda permanente. Moito obrigado. Infinitas grazas, Adrián, por as túas fondas verbas de amigo e de profesional que deita unha ollada, se callar diferente, da que estamos afeitos os que estamos acostumados a facer crítica literaria e analizar o traballo de outros compañeiros, sendo nós tamén. Conmóveme as túas verbas e a miña gratitude é infinita.
agora imos recitar algún poema, diferentes persoas que teñen poemas dedicados, pero antes queríamos dicir que no paratexto inicial que lle puxen ao libro, pois esbózase un pouco, bueno, pois a idea, algo da idea coa que se construiu moi devagar ao longo de 4 anos este libro, que é dunha banda, pois, procurar oxíxeno no medio dunha grave doenza, e doutra banda, pois, apelar ao infinito da liberdade, non? Da liberdade da saúde. Bueno, o molde que escollín en todos os poemas son pequenas pílulas, pequenas para inserir. Son 31 poemas porque, bueno, o poder sanador deses versos, o mes ten 31 días como máximo, entón esa é a razón de que sexan 31 e non outra cifra, e en todos eles escollín un molde popular para tratar de enxergar, pois, esta temática. Son todos pequenos poemas, teñen a mesma estrutura todos, son 3 estrofas de 4 versos, usando algo así, un modelo da cantiga popular, da copla. Son todos poemas de 8 octosílabos, con rima sonante todos, nos versos pares, menos en algún caso que fixen aí algunha innovación, algún exercicio tal, pero bueno, a esencia é esa, ou seja, que procurei, a través da transparencia e da musicalidade calma, vagarosa da poesía popular, tratar de enfrontarme a este tema que quixen un pouco que sexa algo non parcial, non específico, sino que vaya, esa é a miña intención, para calquera profunda doenza. Para calquera profunda doenza, sexa do tipo que sexa, vivida, padecida, socializada, no seo doméstico, no seo da familia. Entón, esa é a intención final desta obra, que Minia, pois, enriqueceu e complementou grandemente coa súa ollada, coa súa interpretación. Antes de dar paso á lectura de algún poema, Minia vai ser quen empece polo seu, e despois creo que Celtia pois, tamén vai continuar polo seu. Antes de dar paso á lectura, quero empezar esa lectura coa lectura duns versos dunha poeta que sei que é moi querida por o presentador, por Adrián, que é Sofía de Melo. E estes versos dun libro de 1950 din así, aquí está recollido boa esencia do construto deste libro. Nesta páxina só há angustia a destruir, un desexo de lisura e branco, un arco que se curve até que o pranto de todas as palabras me liberte. Está moi ben recollida pois a idea de, xa que nos acompañaba Adrián, dixen, pois voulle ofrecer uns versos dunha poeta que a ela lle gusta moito. Ben, entón, sen máis, Minia, se queres, empeza ti polo teu. Porque está acompañado con pandeireta. Que, como vos dixo, a Xoaniña é un símbolo fundamental, pois, na liberdade para ela, dende hai moito tempo. O voo da Xoaniña. Ás veces non ves as ás coas que de cote imaxinas estampas que son cálidas o debuxo das túas mans. Notas as horas máis pálidas da túa vida que xa debezo de deixar atrás como lenes crisálidas. Logo de hoxe ven mañá, en desexos de ledicia, coas ás dunha Xoaniña deixando lonxe o demais. Celtia, agora... No, Adrián, deixate. Celtia, lo recita no tempo. O número de Celtia Talismán é o 2, entón o poema de Celtia. Sí, pero o libro está ali. Sí, moi bien.
Séntase. Como lemos nosos dous, fanse nos claras as noites e así de cote escoitamos o fluido da auga das fontes. En levadas de palabras da man viaxamos moi lonxe e deixamos que os líquidos de imaginación nelas soen. E cando os dous nos ollamos sen que ningún son se escoite, hai unha ledicia en sílabas que en ti lee a luz da noite. Este poema, pois, quere simbolizar un pouco, pois, o vagar compartido por nós, os dous en este caso, da lectura en momentos difíciles pola noite. Ben, eu, pois, vou vos recitar algún. Conchi, queres recitar o teu? Pois debíalo recitar ti. A ver. O acougo, o pulso do acougo, este poema. Que Adrián, creo que non sei se recitou algo. Bueno. Antes de te enfrontares co branco dunha páxina, o acougo do teu ánimo debe ser a tua máxima. A caligrafía que trazas recolle a serenidade da firmeza do estímulo que na respiración nace. E así, doméanse as palabras segundo a sazón do tempo que a creación provoca en fluir calmo de latexo. Non. A complicidade das voces baixas. Na extrema da linguaxe, coa parada da calma, o aceno que mellor senta é o da palabra en voz baixa. Entre o teu e o meu alento hai unha marca de auga que é xusto a quilintre de cando a voz debala. E nos ollamos en fite para que entre nós haxa un territorio difuso onde se confunde a fala. Esta, a primeira parte, son, digamos, enfrontamentos co día a día da doenza. Entón, en moitos destes poemas e noutros que vos estou recitando, pois, está o vagar, o acougo, o desexo de vez, a serenidade. Este é o poema de Conchi, que é o que debía recitar ele. Pero ven para aquí. É profe de Lingua e Literatura Castelá deberá recitar, ben. Non nos aprenderon na facultade a recitar para nada, vamos. Chamámoslle unha inclemencia intempestiva e non sentes como día a día se derruba todo aquilo que máis queres. No furor do temporal, a emoción é vara verde que, abatida pola furia, ora banea, ora treme. E a paciencia é a firmeza para que ti sempre deixes que o trebón da tempestade acougue en brisa lene. Os soños sen fantasmas. Canta noite de insomnio provoca en nós o desvelo de ver pasar tantas horas cheas de anguria e medo. É imperioso o acougo para convocar a tempo nunha infusión de calma, tranquilidade e sosego. Canda a pesadeza do sono, ningunha cousa máis quero que na molicie do acordo non volva a haber pesadelos. A firmeza de se conducir na dificultade. Este puxenlle un pé ao poema Castromao, 18 de xaneiro de 2023, fíxeno daquela, indo a miña casa está ali na zona alta de Celanova, e hai un camiño que eu frecuento, ou que nós frecuentamos,
que conduce ao castro de Castromao. Está preto. E aquel día en concreto, o 18 de xaneiro de 2023, non pudemos ir a clase porque o Vieiro e ali na Baixa Limia estaba todo nevado. Entón, pois, nunha pequena excursión xurdiu este poema. Hai estralos de carambelo coa forma dos pés alvos na carrilleira da vida que vai ao castro nevado. É o esforzo do rubir polo outeiro humano con firmeza no esgrebio de asegurar ben os pasos. Entre o corisco máis hirto sempre hai un latexo calmo de onde procede a calor sen distancia do que amamos. A arela da utopía. Se aínda non te decatas de que si podes coas nubes, é que aonde me levas é eido onde nunca fuches. Se tamén hai algo en ti que se asemella ao lume, collo con todos os folgos e ven logo o ceo bule. E imaginemos que os azos nosos soben como o fume e ascendamos coas mans xuntas de co máis alto dos cumes. E por último, o derradeiro. A luz sandadora dos afectos cómplices. Entre ti e eu, a ollada infite, no que calamos, imagina unha luzada que se vade do pasado. Igual dá que a claridade aflore arriba ou abaixo, se no son do respirar afaga un vento calmo. Silencio, en todo este tempo, unha sensación do tacto que, sendo fría ou distante, impediu que houbese abrazo. Moitas gracias. Se queredes dicir algo, agora é o momento. Bueno, eu preguntei antes a tua filla, bueno, parabéns pola colaboración, ¿no? Si era moi complicado isto de cooperar, colaborar, cando o poeta a ilustrar era o propio pai. Entón, pareceme sempre moi interesante estes xogos entre a persoa que interpreta, que debuxa, e se hai unha relación así de parentesco. Queres nos contar un pouco o que me dixetes, que me parece como moi interesante? A ver, a mí gustame dibuixar, pero dibuixo para min. Entón, pois, bueno, cando estaba dibuixando e tal, pois, ben. Pero despois, cando ellos tiven que ensinar, pois pensei, e se non lle gustan, pero tampouco me iba a dicir que non lle gustaban. Entón, pois non o sei, ainda non sei se lle gustaban ou non. Eu complemento isto que vou dicir, miña xa o sabe. A ver, en diversos libros meus, eu uso e abuso dos amigos. E teño un grandísimo amigo, que é Baldo Ramos, que é un extraordinario poeta, é pintor, é fotógrafo. Bueno, moitos libros meus levan a súa ollada plástica como extraordinario fotógrafo, pero sobre todo Baldo é un magnífico pintor. É un magnífico pintor en abstracto. Entón, claro, afeito a moitos complementos dos meus poemas ca pintura, ca extraordinaria pintura de Baldo Ramos, que é abstrata, ao principio sorprendeume. Tardei un pouco en afacerme, pero logo comprendín que isto era o que pedía este libro. E dende logo, pois, quedei super contento, claro. Ben, pois, se non decides nada, levantarémonos, non? Moitas grazas, moitísimas grazas pola vosa presenza. Teño que dicir aos amigos de Cartabón que hai algunha persoa que hoxe non puide estar aquí que está debecendo ver a grabación por diversas razóns. A próxima presentación vai ser en Compostela o 25 de abril,
Mercedes Queixas, pero non por iso, por diversas razóns. Teño amigos e teño coñecidos que non poden estar aquí, que querían ver a visión do outro profesional e compañeros que si eu lles falei do teu libro que xa o leron e quedaron, por exemplo, compañeiros de instituto e que queren ver pois, a túa ollada sobre esta materia. E logo de outra banda, pois teño unha compañeira que coñecín na Casa dos Poetas na presentación dun libro aí atrás doutra alumna e compañeira ali na Casa dos Poetas. É unha muller que vive en Compostela, que lle gustaría hoxe estar aquí, que vai participar na presentación de Compostela, pero sobre todo na de Celanova, co seu instrumento. Ela toca a zanfona. Entón, quere musicar, pediume que lle gravase algúns poemas e vainos en Celanova, na presentación de Celanova, que é o primeiro sábado do mes que ven. Aí, pois, Verónica vai musicar uns poemas coa zanfona. Estades todos convidados. Non por mí, senón por a zanfona de Verónica, que toca moi ben. Bueno, e nada, pois moitas grazas a todas e a todos por estar aquí.